Ola, son Iria Ribadomar, de Deica Creacións. Eu pertenzo a unha xeración a que se nos foi roubado o rural. Non se nos posibilitou continuar cun modo de vida e unha cultura que fixo posible que este país estuvera habitado durante milleiros de anos. Unhas veces por expulsión, por imposibilidade de continuar a vida no lugar ao que pertencemos, e outras pois afastadas con entelequias, lonxe dunha forma de vida que era etiquetada de pobre, atrasada, inculta. Tes o combo colonialista perfecto, xuventude convertida en man de obra barata, terra baldeira para poder ser explotada con liberdade e un concepto de rural valirado tamén para poder facer del un produto do capitalismo. Os temas que me afectan condicionan o meu traballo. Para min perder a identidade fainos vulnerables. Necesitamos valorarnos, cuestionar os estereotipos e fuxir de relatos paternalistas ou interesados, como pode ser, por exemplo, o tema do feísmo. E para min non fai máis que arraigar no autoodio. Para min é máis perigoso eso do que pode ser unha parede de ladrillos ou un sonido mal posto. E faime moito reflexionar sobre a necesidade que temos hoxe en día de priorizar a imaxe que se ten de nós por enriba de calquer cousa. A miña loita está máis ben en lograr os cambios que posibiliten que ninguén teña que desconectar do rural.